Opa, xentiña da boa! Hoxe imos facer o parrulo un pouquiño. Nunca escoitache deses, andas facendo o parrulo? Pois hoxe vamos facelo. Imos facelo, e para facer ben o parrulo, un caldiño de carne. Eso para comenzar, para facer a salsa. Bueno, o parrulo tamén é unha das cousas que temos aquí en Galiza e que facemos desde fai moitos anos, que criamos, me refiro nós. De feito, non me atrevo a decir o ano exacto, creo que foi no 40 e pico, nos anos 40. Eu tomo os cafés todos os días, bueno, todos ou casi todos, no bar Perla, con un señor que ten 90 anos, chámase Tomás. E outro día trouxome, estábamos tomando un café, e faloume dunha vez que lle multara a policía local de Pontevedra por botalo os parrulos ao río. E dice, veña, home, tiña moitos, E colleu cos parrulos e tal, foi botando e tal, e chegaron as festas e tal, tiña aí os parrulos e trouxome a multa. Non sei se eran 50 pesetas das daquelas, por botar os parrulos ao río. O tío todo orgulloso, aquí tes a multa da policía cos meus parrulos. Que ricos, que vos. Bueno, pois imos por aí, parece? Imos facer como o que lle chaman o Maragret, a peitúa do parrulo. Que ademais, os parrulos que se crían, que criamos na casa, son moi diferentes, non? Os que os veñen a cantidade de grasa é diferente, son moito máis fibrosos, son máis ricos. Bueno, mirade, con isto xa o teño ali. Aquí teña un osiño máis pequeno, de tenreira, que o teño xa na tarteira, e teño aí unha carcasiña de parrulo. Entón estou facendo un caldo, con un pouco de allo porro, con media cenoria, a cebola, unha cullariña boteille de pemento, choriceiro e 4 ou 5 culleradas de viño, dun viño tinto. E aí estou facendo, xa leva media hora ou algo máis, 40 minutos cocendo aí un caldiño a modiño. O parrulo acepta moi ben os froitos secos, os froitos roxos, os vermellos, tanto como os arándanos, calquera, que movemos cantidad de veces, incluso a marmelada. Podemos facer unha salsa con marmelada de amorodos e queda fantástico. Outra cousa, estamos tirando polo doce, non? Entonces, un clásico tamén, sen ter que ir a froito de temporada que temos todo o ano, é unha salsa de viño. Unha salsa de viño doce, neste caso de Porto, un viño Porto, que temos aquí. Vai quedar moi ben. Para facer a salsa de viño Porto, simplemente o único que temos que facer é manteiga, botamos o viño, botamos a mesma cantidade, máis ou menos medio vaso de viño e medio vaso de caldo neste caso, de parrulo con terneira. Un pouquiño, despois, eso deixamos reducir, o deixamos cocer toda esa salsa, pouquiño a pouco. Non leva nin cebola, nin allo, nin nada, así, sen máis. Despois teño aquí preparado un pouquiño de maicena con auga. Para espesar despois a salsa, se vemos que na reducción non nos queda suficientemente reducida. Un pouquinho de ceboliño e temos unha salsa preparada. Non me digades que non é doado. A partir de aí, podedes facer vosotros a salsa, podedes engadir un pouquiño de cebola, podedes engadir unhos amorodos, ca mesma salsa, co mesmo viño, unhos amorodos, despois machacades un pouquiño, escoades e tedes unha salsa perfecta. Aquí enseñamos a básica. E para acompañar o parrulo, mandioca. A mí pareceme un puré, cantidad de persoas, bueno, pues relacionan, ¿no?, este tipo de carnes con esta salsa con unha pataquiña. Tanto pode ser panadeira, cun arroz e con un puré. Neste caso, en vez de facer a típica de pataque, que facemos moitas veces, imos facela de mandioca. Imos aromatizar un pouquiño a mandioca con allo e coandro. E un pouquiño de manteiga. Sen máis, e a partir de aquí, facemos un puré. Xa veredes, vai quedar estupendo e estar riquísimo. Ben, ora, quen vai a ir ao cazar o parrulo? O gran Rafa Durán, quen si non anda voando entre eles, porque eu o vexo diante con 15 parrulos detrás. Chamamos por el, o berro, o aturuxo de Tarzán e de Jane, non? Lle vexamos, Rafa, onde andas? Ola, Xoanqui, amigo, oído na granxa. Chef, aquí o reporteiro recadeiro sempre preparado para servir ao cociñeiro. E se queres pato, eu vouche levar un pato de categoría. Sabes que lle di un pato a outro, por certo? Estamos empataos. Vale, bien, neno.
Presento vos a Marta, a responsable xunto a súa parella, con Víctor, non? De Millo e Landras, que están aquí en Paizás, na Coruña, e teñen esta granxa ecolóxica, podemos dicir. Sí, sí, es ecológica. Todos los animales están alimentados, bueno, están libres y alimentados con comida ecológica que producimos en la mayoría nosotros, nos mismos, ¿eh? Resulta que eu estive buscando pato, que é o que veño buscar, porque me encargou o noso chef, Xoanqui, e non é fácil atopar pato. No, no é moi doado, non é moi doado. E vos aquí tedes pato? Sí, alguno temos. Tedes Sí, algún, non? sí, Como hai. criades os patos aquí, entón? Pois nós temos 4 ou 5 femias e un macho e bueno, de forma natural, cuando ellas empiezan a poner y primero cogemos unos días los ovos porque son deliciosos, la verdad que son Sí, ¿no? deliciosos, y cuando empieza a calentar así el tiempo, pues ya dejamos que incuben y que la naturaleza siga su proceso, que es lo mejor. E o momento a ver, digámoslo, que dame sempre un poquinho de apuro De sacrificio. estando eles detrás, Sí. pero isto é parte do proceso. Sí, sí, nos intentamos que ellos tengan a mejor vida posible mientras vivan, porque sean libres, que puedan comer lo que ellos deseen y luego, bueno, pues llega el momento de que termina su ciclo y... Ademais, perdón, Marta, que te interrumpa, teño que dicirlle aos espectadores e a Xoanqui que cando entras aquí en Millo e Landras hai unha enerxía especial e notase que é xente que lle gusta o que fai e que ama os animais. Que comen estes animais entón? Pues mira, comen trigo, porque nos plantamos moito trigo, trigo do país, e millo que tamén plantamos millo. Luego, bueno, pues a lo mejor pues un poquillo de pienso en épocas, porque ahora en invierno, pues si no, bueno, pues que estén mellor alimentados, pero pienso ecológico que traemos de Asturias, y no, herba y lo que ellos buscan, bichería, lombrices, babosas y todo eso, que fue la primera idea de tener patos, fue un poco por el control de las babosas, ¿no? Aí sí? Sí, sí, y luego nos dimos cuenta de que es un animal fantástico, que tiene una carne deliciosa. Que idade teñen estes patos? Pues el macho tiene 3 años, 4, y estas hembras tienen 4 y 3. Os patos que se sacrifican, que Son idades los a partir de los 6, 8 meses. Como che gusta a ti cociñar o pato? A mí como más me gusta es con mostaza y mazá. Me encanta. Estou padecendo, Xoanqui, váleche, non? Home, claro que vale. Pois disfruta del, graciñas a ti, Marta, por nada. atendernos e a ver que fai Xoanqui na receita. Espero, bueno, seguro que todo bo. Xa cho digo eu. Estáche bo? Adiós, compañeiros. Muy bo. Aí, ves, remarcando, aí. Logo. Bueno, aquí o temos, unha virguería, Desde logo isto, aquí tiña a receita preparada, non? De facer o magre de pato, e cando me atopei esta peitú aí con oso, digo, ostra, que isto ao forno, eso ten que estar de maravilla. Pero bueno, imos a respetar a receita, e para iso xa o que fixen foi apartar, mira por aquí, apartar unhas das peitugas, vedes? Mirad esta carniña, non dá gusto vela, todo escuriña aquí é onde se ve a calidade do bichiño. Ben, con esta parte, o que fixen é moi doado. Para apartar a peituga, o único que tes que facer é coller, acompañar polo oso. Aquí hai a columna vertebral, vale? Entón, o único que temos que facer é acompañar polo oso para retirarlla. Non ten nada. Imos así. Esta parte do coitelo, pegadiña ao... Pois cando facemos co peixe, que o teño explicado moitas veces, que facemos o tra na espiña, exactamente igual. Pejamos ben o coitelo, con paciencia, e imos apartando así a peituga, vedes? Estou seguro que o vedes desta cámara que teño aquí enriba da testa, que se ve perfectamente. Bueno, pois así, imos apartando pouquiño a pouco toda a carne, vale? Vai saindo e sacamos isto. Ben, imos a facelo, veña. Xa que estamos aquí, non tardamos nada. Encoller e sacamos... Aquí temos, chamanlle oso da sorte, eso de que tiras por un lado e depende de con que se quede a parte grande do oso, ese é o que leva a boa sorte. Nunca os coitaxeres. Pois sí.
Si, cando éramos pacativos, bueno, entre a miña irmá e máis eu, había pejas a ver quen tiña, vai bater a sorte, como se definira algo iso. Pero chamanlle. Eu o que fixen foi coller as tisoiras e cortalo para sacar a outra peituga e listo. Vedes, imos acompañando así, pouquiño a pouco, e temos a peituga retirada. Por suposto, esta carcasa, isto é ouro, Isto é para un caldiño, Non me falledes, por favor. E aquí temos o que é ese osiño que imos retirando así, e xa temos a segunda peituga do pato retirada. Repito, non o tiramos. Por favore. Vale. Teño outra amañadiña. Isto fora. Ben, perfecto. Isto como vai ir ao final, isto aproximadamente, marcando por lado da pel uns 12 minutos e despois cantear os outros lados uns 7 minutos, como moito, ou 5 minutos, as temos feitas. Moi ben, imos aló, vamos a ver. Collemos a mandioca. A mandioca é destas cousiñas que chegaron de fora e que agora xa as temos presentes tamén. No noso mercado temos continuamente aquí, xa non é de extrañar, vela, verdad que non? Entón, a ver, así, vou deixar esta aquí, vou coller un cunco para o lixo, fora, e aquí pelamos, vale? Asentamos ben a mandioca, sí, para pelala ben. Vades ver que ten... É como a laranxa. A laranxa ten a monda de fora e despois ten esa partiña branca, verdad? Que a retiramos, porque se non esa parte branca e tal, pois amarga demasiado. Isto é exactamente igual. Ves esa monda e despois a gía para quitarlle a pel e esa parte branca. Podedes usar un pelador tamén de pataca e demais, bueno, así máis rápido e xa está. Vedes, isto é o que non pode quedar. Ten que quedar completamente branquiña. E vou poñer un pouco de auga tamén a cocer. Porque esa vai cocida, igual que os dentes de allo, Van cocidas. E vamos a sacar un puré, de verdad, impresionante. Podedes mesturar cunha pataquiña, tamén. Facer un 50% de mandioca con pataca. Queda máis suaviña, a min desde logo gusta máis así, Isto vai directamente para o lixo, e aquí. E agora... cortamos. Hai algunhas que teñen aquí polo centro un talo que resulta moi duro. Moi duro. Esta non o ten, vedes? Entón non hai fallo. Metemos así, en 4 anacos, algún máis. E vou a por auga, compañeiros. Imos aló. Outras veces marcamos para facer, pero neste caso tratamos exactamente igual cunha pataca. Igual. De feito, os tempos de cocción por aí andan, Vale. Ben. Fora. Prendemos na pé de power. Salgamos un pouquiño. Falando de sal, aquí non lle metimos sal aínda. Mirad que caldiño que temos aquí. Vou baixar un pouco. Vides o aspecto, verdad? Que ten, Coidadiño, Os dentes de allo, enteiros. Cocémolos así, enteiriños. Van a ir para dentro, co puré tamén. Ben, segundo allo. Aí vai. Veña, para dentro. Embarcamos con ela. Voulle botar algunha máis, Sí, voulle botar unha pouquiña máis. Así. Destos, lembrades algunha vez que fixemos os chips? Tan boísimos. Se non vai a quedar moi escaso. E vou tapar iso. Aí vai. E baixarlle un pouquiño o lume porque xa o teño fervendo. Igual ca pataquiña, vale, que non ferva así de todo, que vai a pouquiño a pouco, a medio gas. Vale.
Ben. E ben, veña, todo para dentro. Aí o temos. Mire por aquí. Aí vai. A metade vai nos chegar desa manteiga. Vale? Este tipo de peitugas, cando son industrias que é o que cambia o conto, teñen moitísima grasa aquí entre a pel e máis a carne. Este que non ten apenas. Eu, ademais, fixenlle estes cortos, xa comecei a faceros nel, precisamente porque dixen, Dios, que virguería cando atopas un pato deste calibre. Non estou chegando ao final. Vede, é simplemente para que se faga aí. E non lle vou facer nada máis. Voulle facer outro corte, así. Dous máis, pero non quero abrilo completamente. Ben, e agora, o único que temos que facer é esperar un momentiño. Por qué? Porque me quedo sen... Quédome sin lumes. E ademais así esperamos a que se faga o caldo, que lle faltará media hora aproximadamente, que o que precisamos para o 50% de viño que vos falaba antes, 50-50 de viño e de caldo, que vai aquí. Para vos é un chisco dun ollo, para mí uns 40 minutos. Ta agora. Ben, saquei a mandioca, vou reservar a auga, por si preciso un chisquiño, sabedes, para despois. Dudo, pero por si acaso, aí a deixo. Temos a manteiga xa completamente derretida, e agora incorporamos o viño. Salpementamos ao final e miramos a cantidad que precisamos, tanto de sal como de pimenta, non o fagades agora. Manteiga, listo, xa quentiña, e o viño para diante. Un vasiño de viño, Bon, ou 2 vasos os que queirades, canto máis botedes, máis vai a tardar en reducir, en concentrarse o sabor, en evaporar o alcohol e tal. A mí con isto me chega, isto é pintalo, a peituga, non queremos embadurnar. Temos un produto de primeira. Isto, tanto en carnes como en verduras, como en todo, é como marisco. Non o disfraces, non? Se disfrazamos, vimos a tratar de facer o menos posible e tal. Eu, unha peituga como esta, non a papo todos os días. E si confeso, nin todos os anos. Entón, son eses momentos cando digo, oye, pois eu estou farto xa de comer nécora cocida e tal, veña, pois facemos unhas croquetas de nécora, non? Pero isto, un respeto. Encántame. Aí, e imos a disfrazalo o xusto, o xustiño. Baixamos o 4, a modiño. Ben, a peituga, o que comentaba antes, estas industriais tardan unha media hora, 25 minutos e tal. Eu penso aquí que tirando uns 10 minutos máis uns 6 minutos por outro lado, vai chegar. Como non ten tanta grasa, o que vou a facer é, primeiro prender a tixola que este quente. O que vou a facer é un pouquiño, solamente un pouquiño, as dúas peitugas. Así. Despois salpementamos, vale? Tamén ao final. Collemos unha brocha e damoslle. Eso é. Ben? E por aquí igual, con este aceitiño que vai soltando, xa vedes, botei media cullerada, non? Por cada peituga. Pois por aí vai o conto. Moi ben. Fora. Agora, como temos a tixola, se contamos que ten que estar aí uns 10 minutos aproximadamente, se metemos a tope na P de power e tal, que vai a pasar neses 10 minutos? Vaise queimar, non? Penso que vaise poñer dun cor. Por lo tanto, que imos a facer? Estou no 9, teño ben quentiño, marcamos e baixamos. E despois baixamos o lume. No momento que isto comece xa a botar a súa grasiña, nese momento é cando baixamos o lume. Sí que ten que facerse, pero non queremos que apure tanto. Queremos que a peituga este xugosiña por dentro. Por lo tanto, se o marcamos en exceso por fora, por dentro vai quedar cru. Incluso despois, no último intre, o que imos a facer é coller un pouquiño de papel de aluminio e envolver cada unha das peitugas nel.
o que vai a facer é que os xugos da peitúa queden completamente dentro, se repartan moitísimo mellor. E a partir de aí, mantémolo quente tamén uns 5 minutos, no papel albal, no papel de aluminio. Xa, xusto antes do empratado, de ir para a esquinilla, pegamos os cortes, empratamos, e listo. 9, 8, 7, 6. Penso que por aí vai o conto, vale? Unha aguller de pau. Bueno, vedes o que está pasando aquí? Interesantísimo. Vedes esta grasiña que hai aquí? Isto non é o aceite xa, Isto é a propia grasa que ten o parrulo. Movemos, mirad, a ver. Bueno, vedes? Está apurando incluso un pouquiño demasiado. Eso foi o principio. Está no 6, no 5. Aí vai. Pouquiño a pouco, vale? Moi ben, pois aí o deixamos. O viño o temos aquí, reducindo. Lembrade, como sabemos se está ben reducido, se non? Ainda hai alcohol aí dentro, A modiño, sen prisa, que vaya reducindo. Ben, hai unha cousa, antes de que se me esqueza. Vedes isto, que vos falaba antes do corazón? Isto amarga, isto lo retiramos, de acordo? Unha vez que está cocido xa o temos, Xa se podemos retirar moi sen problema. E agora, con paciencia, dámoslle. Ben, fai falta, o caldiño, o que vos falaba antes, sabedes? Para que non quede tan sequiño, ou ese caldo, ou senón, podemos botarlle tamén un pouquiño, que imos a botarlle agora, un pouquiño de manteiga, tamén aquí. Quédalle moi ben. A ver, vai. Bueno, estou mirando agora mesmo, que penso que temos a peituga que está hasta no punto ideal. Agora imos a mirar. Ademais, vos invito a que miredes, porque é o xeito de como saber. Agora, un segundiño, deixade de mesturar un momentiño esta manteiga aquí, e imos para lo. Vale. Está pasando dúas cousas aí con esa peituga. Estou vendo que a cor está subindo. Vou botar un poquinho de auga, Que quere decir que a cor está subindo? Bueno, pois esa parte vermella que tiña a peituga está comezando a desaparecer polas beiras. Comeza a desaparecer, é o que nos indica que se está facendo polo interior. Bueno, pois está facendo polo interior é outro indicador. Vine comigo. Mirade. O viño o teño reducido. Botamos o caldo. Aí. E deixamos, sen prisa. Vou poñer aquí, non porque non creo que me faga falta máis, pero, vale, mirad o que está pasando aquí. Este é o xeito de entender as carnes, despois non co parrulo, senón con cantidad de cousas. Mirad o que está pasando aquí, vedes? Isto non estaba tan arriba. Vedes que mo está convertendo como unha pelotiña que vai hinchando pouquiño a pouco. Sabedes o que está pasando aquí? Pasa que eses xugos non atopan salida e está cocendo a carne por dentro. Este é unha das cousas, das observacións que temos que ter en conta. A outra das observacións é isto. Vedes hasta onde vai subindo, a mellor vese máis. Xa subeu hasta a metade, vedes? A cor é un indicador, isto non estuvo en contacto ca tixola, en cambio a cor comeza a subir por aquí. É un indicador moi claro de cando temos que darlle a volta. Aí está. Aproximadamente, agora, imos a axudarlle, pouquiño a pouco, así polas beiriñas, a que baixe. E o que imos a facer tamén é retirar parte desta grasa. Vou a por un cunco. E desgrasamos un pouquiño, sí? E a cantidad dela que saliu daqui, solamente con ese chisquiño de aceite de oliva para animar. Vale. Ben, vou deixar isto por aquí. Vale, queda moi pouquiño. O recendo que hai aquí, Dios mío querido. Vale, despois, no momento que trocemos, é cando salgamos. A mí gustame no momento en cru. Moitos dicen, bueno, poño a sal, poño aceite, poño todo antes e tal. Bueno, non sei, eu prefiro así. Salgar ao final
Máis cousiñas. Que nos queda aquí? Quédanos o viño, quédanos marcar, isto que vai para o viño, que reservamos ao final, e listo. Non precisamos absolutamente nada máis. Un pouquiño máis de auga, Sí, que nos estamos quedando nos cortiños, quieto, parado. Bueno, pois nada, deixádeme reducir, ligar a salsa, aproximadamente eu penso que isto, vou dar un pouquiño de candela. En 4 minutos teño reducido. Se vemos que ainda está moi líquido, ainda tal, metemos un pouquiño de maicena con auga, eu aquí que me baixou xa. Con auga, pero estamos falando, sabedes do que estamos falando? Estamos falando de dúas, de ir de culleriña en culleriña. Aí, unha culleriña, remexemos, outra culleriña, remexemos, e atopamos o espesor. Vémonos agora, vale? Agora. Cocemos a mandioca con 2 dentes de allo, machucámola, salpementámola, mesturamos co coandro ben picado e reservamos. Nun cazo fundimos manteiga, engadimos o viño e o caldo. Deixamos reducir e correximos o espesor co almidón de millo disolto en auga e reservamos a salsa. Marcamos a peituga durante uns 14 minutos, empratamos e listo para comer. E ca reducción desta salsiña temos xa feita a comidinha. Está moi rica, o viño Porto dá moito xogo na cociña. Moito. É como o Pedro Ximénez, non? Que pasa? Así sen máis, non lle vou botar máis. Que o Porto, a mí gusta máis. Os veciños, os de Portugal os teño moito cariño, sabe? Saben papar ben. Entón, claro, a min enchime o corazón. E cada vez que vou a Porto a papar, sempre traigo algunha botelliña. E bueno, si aparece un pato por aí, va, pa dentro, aí vai, co viño Porto. Bueno, mercade pato, que aquí ao mellor non é tan consumido. Coidado, está moi bo. Con isto triunfades seguro. E co puré de mandioca tamén. A conxunción, os astros encaixan e o padal o agradece. Vémonos un bico o sorriso na cara e hasta outro momento. Chao.